Bueno, eu primeiro xa non utilizaría a expresión reparto que utiliza Alfonso Rueda. Isto se falará dunha reubicación. Estamos falando de persoas, estamos falando de vulnerables e, por tanto, creo que, cando menos, temos que mudar tamén xa esa forma de referirnos ás persoas como se foran mercancías, non? En segundo lugar, é triste que o Partido Popular asuma o que estamos contemplando todos, que está impregnándose das ideas da ultradereita en relación con este asunto. E, en terceiro lugar, estamos falando de valoracións. Todavía non se sabe cantos menores vulnerables van a ser reubicados, pero se utilizando a cifra de 300 que dá o Partido Popular, que non deu todavía o goberno de España, estamos falando dun vulnerable por cada concello de Galicia. Bueno, vamos a ser patriotas como sempre, e non en uns casos sí e en outros non. Por tanto, esa a posición de España global, e sobre todo en Galicia, que somos un país que trasladou emigrantes que tuveron que sair fora do noso país, contemplemos isto desde o punto de vista da solidaridade, do respeto e, sobre todo, de compartir un proxecto conxunto que é que as persoas vulnerables se reubiquen dunha forma razonable por todo o territorio. O que non podemos facer é aplaudir posicións como as de Rueda, que son claramente de ultradereita, de exclusión e, sobre todo, lanzando un mensaxe que creo que, además, non é o que comparten os galegos e as galegas. E eu creo que este é o exemplo claro donde o lunes falamos de patriotismo español e o martes pois facemos todo o contrario. Bueno, eu creo que é unha posición que debe abandonar, sin lugar a dúdas, o presidente da Xunta, de colaborar nesa reubicación, nese acollemento ás persoas, aos menores vulnerables en relación con todo o territorio nacional do Estado español.